Vamos a pola segunda semana da preparación da Maratón de Sevilla, guiada por Ricardo Torrescusa. Luns, 50 minutos de rodaxe. Martes, forza a tren superior, dándolle descanso ás pernas. Mércores, 15 minutos de aquecemento máis 6 por 1,6 km, recuperando 1,5 minuto, máis 10 minutos para soltar. Xoves, tocaban 70 minutos de rodaxe, pero tive uns contratempos e non podín adestrar, polo que tocou o descanso. Venres, 15 minutos de aquecemento máis 20 por 400, recuperando 50 segundos, máis 3 minutos de recuperación, máis 3 km, máis 10 minutos para soltar. O sábado foron 30 minutos de rodaxe e xa o domingo 5 km de aquecemento, máis a competición, estiven na Simpson 10K, máis 2 km para soltar. Acabándose a semana con 66 km, menos kilómetros que a semana anterior, pero tamén tiven 2 días de descanso e tamén tocou facer un pequeno reaxuste nos ritmos, xa que tras as series do mércores estaba indo fora de punto e non conseguía os ritmos que tiña que facer, e tamén apareceu unha pequena molestia no tibial. Houbo que baixar un pouco e xa nas seguintes sesións xa fun sacando mellor os ritmos acordados. Incluso na competición do domingo o obxectivo era facer sub 37 minutos, acabei facendo 36:30, deixando-me ir no último quilómetro para quedar cerca do obxectivo. E a verdade é que pensei que me ia ir a 38-39 minutos, por como me foi un pouco a semana, pero todo perfecto. A pola terceira semana.